Pero con careta non nos vale. A ver, no sin careta. Pois vamos a ver, nós vimos aquí a facer unha parodia do señor Touriño e Regal de Bipartito e hoxe, como vedes, veñen a enterrar a noia. E decimos isto porque desde o día do seu falecemento, 22 de decembro de 2006, que é o día no que sacaron o estudio informativo de impacto ambiental da desvariante interior de Noia, pois todo foi un cúmulo de despropósitos. A legislatura rematou e despois de ter anulado unha variante pedida, reivindicada por toda a poboación de Noia da comarca, a anularon e eles, pois, despois dunha legislatura non foron quen de facer a súa desvariante interior. O que queren é enterrar Noia e dende logo os veciños non lo imos a permitir. Se presentaron máis de 3.000 alegacións a ese proxecto e a día de hoxe están sin contestar. Se aprobou un pleno extraordinario o 3 de maio de 2017. Ahora sí que